Cuarto, adhesión ao protocolo de actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para fomentar a implantación de empresas mediante a iniciativa Concellos Doing Business Galicia. Portavoz socialista ten a palabra. Ben, antes de comezar, desde o Grupo Municipal Socialista, desexarlle a nova concelleira, a Carmen, que teña unha boa andadura nesta nova etapa como concelleira e que o seu traballo se vexa refletido polo ben da venciñanza do noso Concello. Ben, xa entrando neste punto da orde do día, manifestar que en datas pasadas a Xunta e a FEGAM asinaron un protocolo que ten como obxectivo que os concellos de Galicia poidan implicarse de forma directa no fomento de implantación e fixación de empresas no territorio de cada concello. As principais medidas que recolle este protocolo son establecer bonificacións en impostos relacionados coa creación e o desenvolvemento das empresas, impostos como son o IAE, o IBI ou o ICIO, e crear a exención de tasas de servicios urbanísticos e aperturas. Ademais, tamén se recolle neste protocolo Xunta FEGAM o compromiso por parte dos concellos que estimen adherirse ao dito texto e resolver as solicitudes de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais a partir de dispoñer da documentación e os permisos necesarios para as ditas aperturas. Parte destas medidas van na liña das bonificacións fiscais que este goberno levou a cabo no seu momento, como son as bonificacións do IBI para as actividades agropecuarias e gandeiras, ou as bonificacións creadas como as de aperturas e transmisóns de licencias para establecementos de ata 250 metros cuadrados ou as bonificacións do 90% do ICIO, menos incluídos no ámbito PEPOCH. Por outra banda, os concellos que se adhiran a este protocolo terán ventaxas en forma de discriminación positiva en convocatorias de subvencións da Xunta de Galicia no eido industrial. Polo tanto, este é o primeiro paso, que sería adherirse ao protocolo. Entendemos que pode ser positivo para a implantación e fixación de empresas no noso territorio e, a posteriori, habería que aprobar, mediante acordos plenarios, as modificacións dos impostos correspondentes en cada unha das ordenanzas e, no caso do IBI, despois declarar o especial interese de cada solicitude. Non se incluye neste convenio que presentamos a pleno as exencións nas tasas por entender que estas, como se nos transmite a intervención municipal, son contrarias á legislación de facendas locais. Polo tanto, o que se propón é adoptar o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adhesión ao Concello de Betanzos ao protocolo de actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAM de data 10 de outubro de 2017 para fomentar a implantación de empresas en Betanzos mediante a iniciativa Concellos Doing Business Galicia. Segundo, asumir os compromisos da iniciativa Concellos Doing Business Galicia previstos na cláusula segunda do citado protocolo previa tramitación dos correspondentes expedientes en cada caso. Serían as medidas fiscais que non vou a ler a continuación, que é a ordenanza fiscal do IBI, a ordenanza fiscal do IAE, establecendo en ambas as dúas o 95% de bonificación na cota íntegra e o mesmo porcentaxe na ordenanza fiscal do ICIO e despois as medidas urbanísticas que resolver as solicitudes de licencia de obra maior no prazo máximo de 30 días naturais, desde que o Concello, como decía antes, dispuxera da documentación completa e todos os informes sectoriais preceptivos e o compromiso en materia de solo empresarial de fixar precios competitivos das parcelas establecendo bonificacións. Terceiro, comunicar o presente acordo aos servicios económicos municipais e o Servicio Municipal de Urbanismo para a tramitación dos correspondentes expedientes e demais efectos oportunos. E cuarto, unha vez adoptados os acordos necesarios para dar cumprimento aos compromisos fiscais e urbanísticos asumidos, comunicarase a Xunta de Galicia e a FEGAM para adquirir a condición de Concello Doing Business Galicia. Este sería o primeiro paso e o segundo paso sería adaptar esos impostos a este protocolo na medida que se vayan tamén modificando as demais ordenanzas fiscais que temos pensado, e así se falaron nas distintas comisións de traballo, ir modificando e ir traendo a este pleno en función dos informes pertinentes según a intervención municipal poida ir informando os expedientes. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, darlle dende Betanzos en Común a benvida a dona Carmen Nogueira como membro da corporación, como non podía ser menos. E indo ao tema que nos
estamos falando, sí que temos visto, incluso saliu hai pouco na prensa, o déficit que ten Betanzos no tema de implantación de novas empresas no termo municipal respecto a outros concellos. Entendemos que Betanzos, pola situación que ten, é un punto ideal para moitas empresas para poder traballar, dadas as comunicacións e o céntrico que é respecto á zona noroeste toda de Galicia. Como sitio ideal debíamos de ter facilidade para que moitas empresas quixeran ou tuveran opción primeira para implantarse aquí. Valoramos positivamente calquera iniciativa que sexa para poder implantar nova empresa e que poida xerar traballo na comarca ou no concello, e sí que valoraríamos que se implementaran políticas municipais, mesmo temas que trouxemos dende Betanzos en como o concello, como é o tema da fiestra única que foi aprobado e foi mirado para facilitar que calquera persoa pudera crear unha empresa dende cero sin causándolle a menor problemática posible e facilitándolle todos os trámites para elo, e o tema dos espazos de coworking, que é un tema que tamén se falou en repetidas ocasións, tanto por parte deste grupo como por parte de outros, de espazos onde poida implantarse novos emprendedores con menos gastos dos que supoñería ter un espacio solo para eles. Entendemos que estes espacios de coworking son interesantes para poder implantar ou traer emprendedores a Betanzos. Como dixen, calquera iniciativa que sexa facilitar que veñan empresas é benvida. Despois no tocante ás modificacións iremos vendo e iremos razonando en cada caso. Nada máis por agora. O nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, como o propio goberno galego ten dito en múltiples ocasións, este protocolo entre a Xunta e a FEGAM Doing Business, por certo curioso recorrer o inglés para non poñer unha palabra máis en galego, non fora ser que reventaran, é parte das medidas que contén esa chamada Lei de Depredación, Lei de Fomento das Iniciativas Empresariais de Galiza, que nós fomos moi críticos con ela por estar feita sin participación, por modificar múltiples leis para desprazar, reducir a transparencia nas tramitacións e o dereito a información en determinados trámites de implantacións empresariais e abrindo a porta esas declaracións de supramunicipalidade para proxectos que lle interesen a Xunta pero que sean lesivos para os concellos. Estou a pensar en Ence ou a actual controversia e polémica contra ese proxecto de macrominaría pola banda Santiago Portouro e os concellos colindantes. Entón, obviamente, se cho venden así, pois obviamente non, a nós, desde logo, non nos, se é parte desa lei que permite todo iso, a nós xa non nos levanta simpatías, máis canto máis, cando, como xa manifestamos nunha xunta de voceiros, cando o alcalde nos entregou o texto deste protocolo, pois as obrigas da xunta é firmar, e pouco máis, e, sin embargo, os concellos se obrigan a rebaixas en taxas, a modificar impostos e demais, como veñen de nos explicar. Entón, nós entendemos que había de facer o goberno galego un esforzo maior en concretar en que consiste todo ese apoio que prometen nese protocolo, mas que non se entra a debullar en detalle antes de forzar aos concellos a si queren 2 puntos máis naquela ou aquela outra convocatoria modifiquen todo o seu sistema tributario, non? Por pequeno que sea. E nese sentido, precisamente, votamos en falta que a Xunta faga unha planificación, unha atracción empresarial con cabeza e non fiado, e planificada e non fiado a leis como esta e as medidas que ten e que contén polo custo social e ambiental que pode producir, que obviamente poden ser peores, como xa se puxo de manifesto no seu día coa de Corcoesto, maiores os prexuizos que os beneficios que poden aportar proxectos deste calibre. Nós creemos que, ademais, o goberno galego non pode discriminar os concellos en función de se se apuntan ou non a unha medida tan laxa como esta e que os criterios para subvencións teñen que ser outros, obxectivos, e non sumarse a un proxecto así, a un protocolo relativamente vago. Entón, vindo de onde ven e coas carencias que lle vemos, no BNG votamos en contra deste convenio, ou protocolo, perdón.
Portavoz de Betanzos, novo. En principio podería parecer semillar unha primeira aproximación que todos compartimos, evidentemente, o objetivo fundamental de paliar os efectos da crise económica sobre no emprego, non? Pero o problema é que este protocolo non contribúe para nada superar esa crise económica, superar o aumento das desigualdades, as consecuencias que ten, como máis de 8% de desempregados en Betanzos, a reducción de rentas de traballo, a temporalidade e a precariedade laboral, a aparición de traballadores con ingresos inferiores ao que sería o umbral da pobreza. Para resolver os problemas económicos de Galiza é indispensable un cambio transformador, un cambio radical das políticas económicas e sociais e do sesgo neoliberal e de austericida que levan ata agora. É certo que dende o ámbito municipal non é posible abordar ese problema, pero sí podemos contribuir moi modestamente a mellorar algo ou paliar algo os efectos desta crise económica e social. Precisamente esta mesma corporación xa aprobou varias medidas dirixidas precisamente a darlle un impulso económico á cidade de Betanzos, como foi, algunhas creo que xa se mencionaron aquí, a creación dun espacio coworking, un espazo de traballo colaborativo, no casco histórico preferentemente, un viveiro de empresas, o plan de rexeneración integral do casco histórico, a ventaniña única, etc. Medidas todas aprobadas polo pleno da corporación, casi todas por unanimidade, pero que aínda non se implementaron e xa van 3 anos prácticamente de legislatura. Pero este protocolo non sirve para nada, non resolve nada. Mesmo na súa estipulación quinta, a da protocolo asinado pola FEGAM e a Xunta de Galicia, xa di expresamente que é un acordo programático, declarativo, sen eficacia obrigacional, cuxo cumprimento non é susceptible de ser exixido xurídicamente. O sea que isto é papel mollado. En calquera caso, a reducción de impostos solamente a costa do erario público municipal tampouco nos parece aceptable. Primeiro porque é unha medida de competencia entre os propios concellos. Non vamos a resolver os problemas de Galiza se unha empresa se radica en Betanzos ou en Bergondo, ou se competimos cos municipios da nosa comarca. Ao cabo, todos nos beneficiamos de que vaya ben a economía e todos nos prexudicamos se van mal. Non ten senso diferenciar agora entre municipios galegos que se adheriron ao protocolo e municipios que non se adheriron. Ademais de ser unha medida totalmente ineficaz, unha reducción generalizada, que sería o único que podería ter un maior impacto, tería un impacto significativo, obviamente, na facenda municipal. O IBI non recordemos que é o principal ingreso propio do Concello. O cal, obviamente, se reducimos significativamente o IBI para estas empresas, teremos que subir o IBI aos demais cidadáns. E se non o facemos así, sino que simplemente o Concello vai decidindo, o Pleno vamos decidindo aquí discrecionalmente a cal sí e a cal non, parece que vulneraríamos o principio de igualdade. En calquera caso, sería un impacto importante, significativo, na facenda municipal e precisaría de informe preceptivo da intervención municipal que non consta, ou polo menos nós non temos constancia de que exista. Polo que respecta á reducción de prazos administrativos para a tramitación de licencias, nos parece moi positivo que o Concello se comprometa a resolverlas en 30 días, xa veremos se despois o consigue, pero esa obriga, ese autoobriga, non ten correspondencia cos prazos que ten a Xunta, a Administración Autonómica, que non se obriga a nada. E os prazos que ten, recordemos, por exemplo, patrimonio, que tarda aproximadamente 6 meses para dar unha autorización no ámbito do Camiño de Santiago, ou a OENA, que ten establecido un plazo de 6 meses cando nos afectaría na zona de infesta, ou augas, ou estradas, ou calquera outro organismo da Xunta de Galicia, que non se comprometen para nada, nin de lonxe, teñen estes prazos. En canto á previsión de venda de parcelas municipais por prezos que se di aí competitivos ou bonificados,
pois tamén entendo que sería contrario ao disposto no artigo 134 da Lei do Solo de Galicia, que dispón que o allamento de parcelas municipais debe realizarse por prezo non inferior ao do seu aproveitamento urbanístico. Isto mesmo ven a repetir pois, a Lei de Patrimonio e o Regulamento de Entidades de bens das entidades locais. En fin, sen prexuízo de que cando se presenten aquí as distintas ordenanzas fiscais, as modificacións das ordenanzas fiscais, pois os estudaremos caso a caso. Desde logo este protocolo non podemos apoialo e votaremos en contra. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Ben, desde o Grupo Popular, evidentemente, antes de dar comenzo a miña intervención, dar a benvenida na boa a nosa compañeira, a concelleira Carmen, que toma posesión e que estamos seguros, xa está, de feito, desde fai semanas traballando con nós. Estou seguro que dará o máximo dela para polo ben e polos intereses dos veciños e das veciñas de Betanzos. Indo xa o que nos atende ahora mismo, evidentemente, nós desde o Grupo Popular valoramos positivamente este acordo que se vai que levar ca Xunta no que respecta ao plan de Doing Business que se pon en marcha. De feito, como sabrán tamén desde o Goberno Municipal, algunhas das propostas, cando foi o tema das ordenanzas que nos fomos presentando, iba un pouco xa nesta liña, nesta dirección, conscientes de que isto era un acordo beneficioso para os concellos que están adhirindo a él. Por certo, quero resaltar concellos de todo tipo de cor política e que están dando por bon o que pode ser. Se falaba de ineficacia deste plan, creo que de momento non temos que decirse eficaz ou ineficaz, porque se vai poñer en marcha, iremos vendo a través das análisis que se vayan facendo deste tipo de iniciativas, pero dende logo ben recomendado por expertos técnicos nestes termos que utilizamos sobre todo nos últimos anos, que é a competitividade, e que é necesaria para conseguir nos concellos, en definitiva, na autonomía a máxima instalación de texido empresarial, porque é beneficioso. Evidentemente hai que cumplir unha serie de requisitos ou adherirse a este acordo que creo que son en beneficio, que poden axudar a iniciar a actividade ou a potenciar a actividade empresarial en Betanzos. Non cabe dúbida que algún portavoz xo comentou, hai unha serie de ferramentas a maiores que pode utilizar o Concello, algunhas delas foron aprobadas aquí, se falaba do tema do coworking e de diferentes iniciativas, precisamente unha do Grupo Popular foi aprobada. Evidentemente ten que haber tamén disposición e intención e iniciativa deses acordos que foron aprobados, poñelos tamén en marcha, aparte de adherirse a este acordo. Non me vou estender máis, creo que é algo beneficioso, que iremos vendo a medida que se vaya analizando e implantando, e que evidentemente estou seguro que en algún momento volveremos a debatir sobre este asunto. Mostramos o noso sentido favorable neste punto. Portavoz socialista. Sobre algúns dos aspectos que se comentaron sobre o espacio coworking, manifestar que dende a Axencia de Desenvolvemento Local se estableceron contactos coa Xunta de Galicia para tratar de que nos incluyan dentro desas aulas que se están a crear, como foi a de Mondoñedo, e tratar de que na seguinte edición poidan contar con Betanzos. Sobre a diminución do IBI, esta diminución non se produciría no padrón fiscal. Estamos a falar de bonificación sobre novas implantacións, co cual o que se está a recadar non se mermaría. Ao crearse máis empresas, obviamente se lles bonificaría dunha forma importante, pero pasarían a incrementar nese 5% que pagarían polo IBI, polo IAE ou polo ICIO, serían novas empresas, co cual ningún dos tres padróns se vería diminuído. Sobre o informe de intervención, para asinar este protocolo, para aprobar este protocolo, obviamente non é necesario, será necesario, será preceptivo e así virá no momento que se modifiquen as ordenanzas fiscais que regulen estos ditos impostos, é dicir, o ICIO, o IAE e o IBI. Sobre a venda de parcelas, de ser o caso, como non podería ser de outra maneira, sería obviamente dentro da legalidade e cos informes pertinentes positivos. Entendemos que non é a panacea este protocolo de actuación, que non vai a solventar o problema do desemprego nin en Betanzos nin en Galicia, pero entendemos que vai nas líneas de bonificación xa existentes no Concello, e todo o que se echa tratar de agilizar trámites positivo, e por eso presentamos a aprobación do Pleno a adhesión a este protocolo.
Betanzos en común. Portavoz nacionalista. Non sei que temos por forza que insistir en que algo que non ten ningún tipo de apoio económico concreto por parte do goberno galego vemos que falla inmediatamente a pata fundamental do que este acordo tiña que ser, con independencia, insisto, de que isto é parte do desenvolvemento desa lei de depredación e que por forza teño que discrepar con que ter máis empresas, as máximas posibles, teña que ser necesariamente bo. E volvo a insistir que a polémica que hai en torno á área de Santiago con esa mina en Touro e demais, é unha empresa. Algún posto de traballo vai facer, pero o coste de oportunidade vai ser terrible. Entón non son todas boas per se, nin todas malas per se. Pero hai modelos que esta lei favorece, estas medidas envolven, que votan por ter a argumentación do PP. E insisto, nós votamos en falta a concreción, non vemos cales son as contrapartidas aos concellos rebaixaren as taxas, non lle vemos lógica a que todos os concellos baixen todas as taxas, porque realmente o impacto da medida sería escaso se todos os concellos fan exactamente o mesmo, entón temos por forza que votar en contra. E máis nada. Portavoz de Betanzos novo. Bueno, por non repetirme nos argumentos que non ven ao caso, reitérome en todos eles, creo que non foron desmentidos polas intervencións dos que van a votar a favor, pero eu diría, ou engadiría a todo isto que, bueno, si realmente se tratase de unhas medidas que foran boas e positivas, deberían ser establecidas obrigatoriamente para todos os concellos, e non para un sí e para outros non, diferenciando e facendo competir, como xa dixen, uns concellos galegos contra outros concellos galegos, provocando desigualdades, e o único que sería, pois sería un desequilibrio territorial, pero non ningunha ventaxa ofrecería ao conxunto de Galiza, e creo que tampouco a Betanzos, con respecto a Bergondo, que a xente que vive en Betanzos pois pode traballar perfectamente en Bergondo ou viceversa. Por lo tanto, creo que efecto ningún. E tan é así que o mesmo protocolo di que non ten ningún efecto xurídico e que non é exixible para ninguna parte. Por lo tanto, parece evidentemente que nin os mesmos que asinaron o protocolo confían nel. Mais nada. Popular. Ben, que sentido, señor secretario, somete a votación. Sométese a votación o punto cuarto, adhesión ao protocolo de actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para fomentar a implantación de empresas mediante iniciativa Concellos Doing Business Galicia. Votos a favor? En contra? Apróbase que os votos a favor do Grupo Socialista, Grupo Popular, Betanzos en Común e os votos en contra de Betanzos Novo e o Grupo Nacionalista. Punto siguiente.